medio e preguntamos. Muchísimas gracias. Hola, boa noite, Emilio González para Radio Galega. A tua análisis do partido, cal? Pois a verdade é que se nos puso moi ben de cara, non? Co primeiro gol no saque de centro, eu creo que 50 segundos, mirei eu no reloxo canto levábamos, e logo a partir de aí pois puidemos controlar un pouco mellor o partido e ter máis fluidez no xogo combinado, non? Que moitas veces o facemos, pero claro, cando vas diante pois tens máis oportunidade de que o rival teña que vir a por ti, a presionarte para poder combinar e chegar a tal. E despois do segundo gol, pois todavía máis claridade para ter un pouco máis de control de xogo e defendimos ben os últimos minutos porque é normal, o Lugo cos xogadores que teñen tan verticais, tan poderosos físicamente, que meten tantos goles, pois, bueno, moi contentos porque fixemos que non tiveran moitas ocasións o Lugo, cando estaban tendo ocasións e metendo moitos goles, e ainda encima gañamos de máis de un gol que xa o merecíamos en algún partido máis, non? Por 5 vitorias nos últimos 6 partidos, 42 puntos, que é o que imagino que mirades primeiro, imagino que contento, non? Con todo o que queda ainda, 42 puntos a estas alturas. Sí, moi contento, son moitos puntos, pero a verdade é que nin me fixo a veces nas estadísticas, non, dos goles que dos partidos, os puntos que gañamos. Entón vou pensando en cada partido e temos que pensar que ata 47, 48 que pode ser a salvación aínda non nos chega, non? E a vindeira semana derbi de Ourense, non? Co Arenteiro. A vindeira semana xogamos en Zamora, co Zamora en casa e logo a seguinte co Arenteiro, vamos a xogar a Arenteiro. Entonces si, mañá irei a ver o partido de Arenteiro Celta B, un derbi moi complicado, non? Contra un equipo que está facendo moi ben as cousas, non? Hola, boas tardes. Que lle pareceu o rival o Lugo? Como viu hoxe o Club Deportivo Lugo? Tanto hoxe como todos os partidos que analizamos deles, que analizamos todos desde que chegou Toni Seligrat, é un rival moi rocoso, defensivamente moi ben traballado e ofensivamente tamén cunhas mobilidades moi interesantes, vale? Cando se ven o extremo esquerdo para dentro, cando progresa Zoilo. Entonces, eu creo que ten máis mérito todavía a vitoria, porque vir aquí ao estadio Anxo Carro e xogarlle como xogamos o Lugo e gañar, para min é máis meritoria porque creo que agora mesmo é un dos mellores equipos e máis en forma da categoría. Pero eu son que está rendindo por eso. Que foi o que máis lle sorprendeu no rival? O que máis me sorprendeu é que ten moita verticalidade, en calquer momento podenche crear unha ocasión de gol, non? E logo defensivamente son fortes, teñen as liñas moi xuntas, cada vez que recuperan balón son moi perigosos en contraataque, en transicións ofensivas. A verdade é que nos intentamos contrarrestar un pouco todas esas fortalezas. Eu creo que, bueno, que saímos un bo partido, pero ao final é o acerto na área que tivemos na máis empezar, e logo o segundo gol sí que foi unha xogada máis elaborada. Buenas, Pablo, yo te quería preguntar sobre el cambio en el descanso de Fullana en lugar de Mirín, que se vio con Boneses en la mano en la primera parte. ¿Se debe a algo físico o algo táctico? No, se debe a algo táctico, ¿no? Tal y como estaba el partido, ya había habido 3-4 tarjetas amarillas y entonces no queríamos perder a Gerín para la segunda parte y quedarnos con uno menos en este duelo tan intenso, tan espectacular, creo yo, para el espectador, que hubo tantos duelos, y aparte no perderlos para el siguiente partido tampoco. Entonces sabemos que cualquier jugador que esté en el banquillo está preparado, porque todos los jugadores están haciendo un trabajo espectacular, los que juegan como los que no juegan, y Fullana cuando sale siempre rinde y hizo un papel espectacular, y lo tuvimos que volver a cambiar por otra tarjeta porque peligraba que lo sacaran la segunda. Entonces, bueno, ajustamos ahí un poco y los jugadores ya saben que estas situaciones a veces las valoramos así, otras veces decidimos dar más continuidad al jugador, pero siempre es un riesgo, ¿no? Falabas, Pablo, da importancia da afición, do seu achegamento, xa dixeches na previa, non? Que eles neses micromomentos de debilidade que existen no fútbol daban ese empurrón, e que o primeiro gol meten no eles no minuto 1. O primeiro gol xa non meteron no minuto 1, o meteron na hora e media antes, cando chegamos, e ver toda esa xente de azul
recibíndonos, parecía que estábamos na casa. Esos xogadores, a estes xogadores, pois, ínchelles porque ten moito orgullo e queren moito a este escudo. Entonces, a verdade é que eles foron os que nos axudaron a meter o gol na máis empezar. É un orgullo para nós que veñan tantos aficionados e sempre neses momentos que estamos un pouquiño máis débiles nos axudan, nos animan. Eso é moi importante para nós.